Hola, muy bo día. Hoxe queremos anunciarvos a posta en marcha de un novo programa de información desde a Secretaría Xeral de Emigración para todos os galegos do exterior, aqueles que estedes residindo en calquer país do mundo e tamén, como non, para aqueles que retornastes e xa estades de regreso en Galicia. Queremos axudarvos a que como cidadáns españoles e galegos disfrutedes dos dereitos que tendes. Pero tamén queremos, en esta ocasión, axudarvos a que poidades cumprir axeitadamente coas obrigas, particularmente de carácter tributario, no país no que residades ou tamén no vosso regreso a España. Debemos ter en conta que a Secretaría Xeral de Emigración non ten competencias específicas en materia tributaria, posto que son os Estados, e no noso caso, os órganos do Estado español os que teñen esta capacidade. Pero a pesar diso, queremos axudar. Queremos, cando menos, dar unhas orientacións básicas daquelas obrigas tributarias que vos podedes ter no país no que vos encontrades ou, como non, tamén respecto de España, porque podedes ter aquí dereitos económicos ou podedes ter propiedades. E, por suposto, tamén no proceso de retorno, no momento que teñades que volver a España e a Galicia, e, polo tanto, tamén poidades ter obriga respecto do país de orixe. Eu quero recordarvos neste intre que tanto os que estedes residindo no exterior, como aqueles que volvades a Galicia, sempre debedes ter como referencia as nosas oficinas integrais de asesoramento e seguimento retornado que están ubicadas en todas as ciudades de Galicia. A elas podedes dirixirvos telemáticamente ou, como non, si xa estades aquí, acudindo de xeito presencial. Aí poderedes ter unha información básica. Para poder desenvolver este novo instrumento informativo, quero agradecer a colaboración, o asesoramento técnico da profesora de Dereito Financeiro e Tributario da Facultade de Dereito da Universidade de Santiago de Compostela, Luz Ruibal Pereira. Ela foi quen de degrañar o labirinto xurídico dos diferentes países e, ademais, tamén encaixalos coa propia legislación de España e de Galicia, para que poidamos ter un instrumento básico de máxima fiabilidade. Para acceder a esta información, vades a ter unhos instrumentos sinxelos. Poderedes acceder a cada un desos países e aí vadervos a encontrar tres niveles de información. Un primeiro nivel, que será unha presentación ou infografía. A continuación, unha pequena ficha que resume de un solo vistazo os aspectos fundamentales dese país. E, en terceiro lugar, un arquivo moitísimo máis ampliado con toda a información, eu diría que casi de nivel de experto, para coñecer os aspectos tributarios. Pero como é posible que necesitedes máis información ou necesitedes afondar en algún aspecto, tamén vades a poder dispoñer dos enlaces pertinentes á Administración Tributaria Española, por suposto, á Administración Tributaria Galega, á propia Administración Tributaria do país correspondente e ata o Diario Oficial de Galicia e o Boletín Oficial do Estado, para que poidades ir directamente ás fontes, se así o precisades. Esperamos que este novo programa de información vos facilite o cumprimento dos vosos deberes como cidadáns, tanto no país no que poidades residir do mundo, como tamén respecto de España e de Galicia. Por suposto, tamén para aqueles que xa retornastes.